Saúdos, benvidos, acompáñame hoxe nesta mesa de la entrevista de hoy Eva González, xerente do Grupo de Desenvolvemento Rural Limiar Noia. Benvida, Eva. Gracias, bo día. Hoxe imos a falar dun proxecto no que está, do que forma parte non solamente o Grupo Limiar Noia, pero sí con un peso específico importante, que se chama o proxecto Misturando. Que é? Pois mira, o proxecto Misturando é un proxecto que nace coa idea de buscar modelos técnico-económicos para valorizar o bosque mixto atlántico. E que é o bosque mixto atlántico? Pois esas masas de frondosa natural que nos acompañan moito en Ourense, sobre todo no territorio do GDR 10, que son os 25 concellos da provincia de Ourense, o sea, se ti vas dende Maceda a Talobios ou a Tentrimo, nesa viaxe, aos dous lados da estrada vas a topar unha masa de carballos, de rebolo, de sobreira, de bidueiro, non? Que nacen, sobre todo, dunha maneira actual moi abundante despois do abandono da actividade agrícola e gandeira nos nosos territorios, non? Esas masas, que non só pasan en Ourense, sino tamén pasa, por exemplo, en Pontevedra, que son os nosos socios de Terra e Auga do Grupo de Desenvolvemento Rural, e os outros socios que son os Camiño Real de la Mesa de Asturias, da zona de Somiedo, non? Entón, neste proxecto, dixemos, temos unhas masas de frondosas estupendas que non lle damos aproveitamento ningún, que non sacamos rendemento económico, que non contribuyen ao desenvolvemento rural dos nosos territorios. Vamos ver se somos capaces de algún xeito de crear modelos do que sexamos capaces de sacar rendemento económico e apoiar as actividades agrícolas e gandeiras que están nos territorios. Ademais de sacar ese rendemento económico, o que se busca de alguna maneira tamén é que cando cheguen os meses de verán, que son os meses máis complexos en todos eses territorios, poder plantar cara aos lumes, non? Claro, é dicir, aínda que non está no obxectivo principal, para nós está. Por que? Porque ti, se tes un territorio xestionado donde ti combinas diferentes cultivos ou aproveitamentos, pero está incluído a gandeiría en extensivo neses territorios, o lume cando veña, porque vai a vir, é dicir, nos sabemos por historia que o lume nos territorios rurais vai a aparecer, sexan porque hai alguén que lle vai ali co mechero ou porque hai un tendido eléctrico que ten un problema un día de moita calor e prende lume. É diferente que se ese lume se dá en territorios xestionados e controlando a masa que pode ser combustible, o impacto vai a ser moito menor, non? Primeiro, van a topar franxas onde o lume vai a parar, e segundo, porque vamos a ser capaces de, cos medios aéreos ou terrestres, o que sexa, dar diferente ese lume, non? Veíamolo este verán, fixemos un seguimento a partir do dron dos territorios queimados e vese clarísimamente onde para o lume, que precisamente neses terreos nos que hai actividade. Correcto. Os viñedos, os que están traballados, os que están cuidados, non? Exacto. Unha das cousas que sempre se fala é hai que facer cortalumes, non? Pois un dos principais cortalumes é que o lume se atope con hectáreas de gandeiría en extensivo, porque aí ainda o lume vai chegar e vai frenar. Ou, polo menos, cando chegue a ese punto, nos poderemos combatir ese lume e frenar a súa intensidade, non? O que está claro é que os incendios, o modelo de incendios ou o tipo de incendios que van a vir e que están sendo xa, non hai volta atrás, non? As condicións climatolóxicas cambiaron, é dicir, as temperaturas son cada vez máis altas, a humidade máis baixa, van a vir días, ademais desas dúas condicionantes, con ventos superiores a 30, e o lume vai a estar, e nos temos que combatilo, e combatilo para nós, podémoslo combatir con batelume, ou podémonos adiantar a esa circunstancia e dicir, oye, nos temos uns territorios ricos con posibilidade de producir, de manter a biodiversidade ao mesmo tempo. Estamos falando de producir de unha maneira respetuosa co medio e coa biodiversidade dos territorios, non? Entón, Misturando intenta agrupar todo iso e dunha maneira responsable e sostible, é dicir, temos estes recursos, vamos a aproveitalos, vamos a axudar a xente que aínda vive nos territorios e que aínda traballa nesas zonas a que o seu modelo económico, a súa explotación sexa máis rendible, aproveitando eses recursos dunha maneira respetuosa. Entón, axudamos a manter a paisaxe, axudamos a manter a biodiversidade, axudamos a manter o ser humano, as persoas, que son os que no fondo están aí xestionando e mantendo toda a estrutura rural,
previmos os lumes, ou polo menos somos capaces de combatelos, non? Entón, creo que o proxecto Misturando é un modelo, ou, bueno, o que intentamos facer con Misturando son 18 modelos de desenvolvemento técnico e económico, vale? Son 18 modelos. Nos 3 territorios actuamos directamente en superficie de monte, e cada GDR decidiu en que territorio e con que temática diferente quería traballar, pero sempre asumindo que ese recurso que temos aí é un recurso aproveitable. E que cada territorio é diferente tamén, non? Inda que haxa unhas particularidades comuns, pero si tamén hai diferencias e hai cousas moi específicas. É así, cando moitas veces falamos do rural, non? Falamos do rural de Europa ou do rural de España ou do rural de Galicia, eu sempre digo que non hai un rural, que hai moitísimos rurais, porque ti pensa que no noso GDR, que somos 25 concellos, de Maceda para baixo ata a Baixa Limia, dentro deses 25 xa hai moitos modelos, xa hai moitos rurais diferentes, non ten nada que ver. O rural da Limia, que é unha comarca agrícola moi forte, das máis grandes de Galicia, con unha xeografía determinada, é un altiplano onde se produce sobre todo pataca, que ten que ver ese rural co rural da Baixa Limia, que é un parque de serra, onde o abandono é moito máis elevado, onde os accesos son moito máis complexos, onde a poboación é máis envellecida, onde non hai relevo xeracional ou polo menos a un nivel moi baixiño. Entón, se no noso territorio que somos 25 hai moitos rurais, imagínate a nivel galego, pois non ten nada que ver. Eu, por circunstancias, eu son de Pontevedra, do Condado Paradanta, dos nosos socios do proxecto, e vivo aquí dende hai 17 anos. Eu, ainda que son dunha aldea de Salvaterra, que tamén é rural, non ten nada que ver esa realidade coa realidade que pode ter unha aldea, por exemplo, de Entrimo, non? E como se leva todo o traballo dese Misturando á realidade de cada territorio, aos povos? Pois mira, nós no noso caso decidimos que o proxecto Misturando iba a traballar no Parque Natural do Xurés, porque para nós é a xoia da corona, non? Temos moitas xoias, dependendo do tema do que falemos. Se falamos de turismo, pois teríamos o entorno da Allariz e la Nova. Se falamos de agricultura, pois a nosa xoia sería a Limia, pero falando de recursos naturais e de medio ambiente, pois a nosa xoia é o parque, non? E dentro do parque decidimos traballar en 4 concellos, que foi o Concello de Entrimo, o de Lobeira, Lobios e Muiños. E aí o que contactamos foi coas comunidades de montes, porque nos queríamos, tiñamos un diñeiro que nos subvencionaba a Fundación Biodiversidade para levar a cabo este proxecto, pero de nada valía que nós, como Grupo de Desenvolvemento Rural, investísemos un diñeiro no monte se detrás non había ninguén. É dicir, ti podes traballar nun monte, podes facer desvoces, claras, clareos, podas, o que queiras, pero se non hai nadie que se comprometa ou que participe do proxecto e dentro de 10 anos esa superficie sigue estando posta en valor, pois xa sabemos como é a natureza en Galicia, de maravillosa, que nada volve a brotar e a xerminar. Entón, contactamos cos concellos, contactamos coas comunidades de montes que querían, ou algunha delas, porque o orzamento daba po que daba, non? Que se eles se comprometían ao traballo que nos fixésemos no monte, se comprometían a mantelo no futuro, non? Entón, están dentro das intervencións que nos temos na aldea de Pereira en Entrimo, na de Río Caldo, Lobios, en Sampaio, Lobios e Calvelo, Muiños, e no entorno do Viso en Lobeira, se as comunidades de montes estaban de acordo e se comprometían a manter esa superficie, non? Sí, claro, porque ademais é un proxecto que non ten cofinanciación por parte das entidades locais, simplemente está cofinanciado pola Fundación Biodiversidade e a Deputación de Ourense, e collemos áreas específicas con temáticas distintas nas que nós facemos os traballos de posta en valor dese bosque mixto. Agora as comunidades serán as que hereden ese traballo de mantelo vivo. Exacto. Ligado ao Misturando hai tamén outra pata importante, porque se nos acaba o tempo, pero quero que a recordemos, que é a da formación, non? Que é imprescindible. Claro, vos pensade que esta visión que nos temos de aproveitamento do bosque mixto pois non é unha visión que estea moi estendida, non? Difundir, darlle, sensibilizar a xente, falar da valorización do bosque mixto, falar de que ese rebolo que nace aí ten o seu valor, pode ser un valor ambiental, cultural, económico, que sexa, pero ten un valor. Por outro lado, tamén a formación, non? Formación tanto en como se aproveita ou como se debe aproveitar ese bosque mixto, cales son os modelos que nos implementamos, que son 18 e que están disponibles nunha plataforma na que ti queres montar unha explotación gandeira en Entrimo,
seleccionas a túa parcela e dache os custes de posta en valor de como xerar esa explotación e canto che custa e cales son os procesos que debes facer, e ao mesmo tempo facer cursos de formación. A semana pasada demoslle formación específica aos alumnos do ciclo de forestais de Xinzo, unha parte teórica que fixemos nas propias instalacións e logo visita a campo, para que vexan, por exemplo, neste caso foron visitar o Viso máis Calvelo, e foron ali para ver que é o traballo que se fixo de Misturando. E este sábado, por demanda, ademais da Asociación de Profesorado dos Ciclos Formativos Agrarios e Forestais de Galicia, que nos pediron unha formación específica sobre incendios, e o incluímos dentro do proxecto Misturando porque encaixaba perfectamente, temos un curso en Lobios no que vamos a falar sobre todo de como se valoriza ese monte, de cales son os traballos que hai que facer despois dun incendio, como hai que cuidar e traballar a recuperación do solo, porque o solo é unha parte importantísima desa vegetación que a veces nos olvidamos porque non o miramos, e ven Manuel Marei, que é un catedrático da Universidade de Santiago de Compostela, máis Cristina Fernández, que traballa no CSIC, é unha das persoas que máis sabe de solos en Galicia e prácticamente en España. Temos un curso moi interesante e con xente moi boa. Eva, agradecemosche un montón que nos acompañases hoxe. Espero que a xente quede un pouco máis claro, porque moitas veces falamos sobre proxectos, pero, bueno, quedarse un pouco aí como moi teórico. Ti axúdasnos a entender como se traslada os montes de Ourense ou Misturando. Moitas gracias por acompañarnos. Gracias a vos por invitarme. A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas grazas por estar aí un día máis.